programa ofrecido por... En Schmidt creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, amigos e amigas, benvidos. Gracias por estar aí unha semana máis, a última que nos toca neste ano 2023, neste martes 26 de decembro. Hoxe analizaremos a situación do Concello de Noia, co seu alcalde, con Santiago Freire. Estaremos co presidente da Agrupación de Parquistas de Carril, con José Luis Villanueva, para analizar tamén, lóxicamente, como está a situación e o que nos deixan as riadas na desembocadura do río Ulla, na ameixa máis coñecida de España e de todo Galicia ou do mundo, que sería a ameixa de Carril, como nos contará José Luis Villanueva. E abrimos este turno de entrevistas e de análisis co presidente de Porto do Porto de Vila García, José Manuel Cores Tobrís. Benvido, moi boas noites, como estamos? Boas noites, moi bien. Está casi vostede de celebracións, porque leva 3-4 anos de presidente, non? A verdade é que sí, foi coincidindo a boa racha, digamos, do Porto, pois, coa miña chegada, pero o mérito, como sempre, dos traballadores, evidentemente, en primeiro lugar, e despois dos consignatarios e dos empresarios que traballan con nós, non? Simplemente poñemos esa ferramenta, que é a plataforma logística, a disposición dos empresarios, e eles son os que realmente fan o traballo, como digo, moi ben coordinados entre todos, porque aquí sí que hai que ter coordinación e os resultados pois están chegando, evidentemente. Pero tanto nas empresas como nas institucións as persoas son o máis importante, non? Pois evidentemente está claro, na vida o máis importante sempre son as persoas, non? Pero como digo, pois o hotel portuario está funcionando ben, vai moi ben, xa estaba ben, que pasa que viñeron uns anos do COVID e aí, bueno, ainda así fomos collendo os anos históricos de máximos tráficos da historia do hotel portuario de Vila García, e, polo tanto, pues, estamos nunha boa línea, esperemos que xa nesa línea, que está por arriba do 1,5 millón de toneladas, que era onde queríamos consolidarnos, e, bueno, probablemente estamos xa consolidados e levamos, como te digo, tivendis, pois, 4 anos xa por arriba deses tráficos, deses números de tráficos, que este ano vai incrementar bastante, está sin pechar, pero ainda o ano, pero sí que se vai incrementar, pensamos que 30 ou 40 mil toneladas con respecto ao mellor ano que foi 21, que foron 2.211.000 toneladas. ¿No? Por tanto, este ano, eu creo que estaremos rondando 1.550.000 toneladas, máis ou menos. Cando vostede tomou posesión, que veu que entonces era presidente da Xunta o señor Feijóo ao acto de toma institucional nas instalacións da Autoridade Portuaria,
lle poñía a vostede uns cuantas obxectivos, que era o incremento do calado do canal de entrada, a reordenación dos espacios interiores portuarios para que houbera máis almacenamento e máis división entre os distintos digamos que seccións que ten o porto, como poida ser o comercial, o porto industrial, o porto de cidadán, ou a mellora dos servicios a través de iniciativas como a SMART. Que balance faría destos 4 aniños, señor Touriz? Home, creo que foi positivo, porque se o número de tráficos aumentou, evidentemente, pois é positivo, que é o fundamental, non? Traer, e non sacar de tráficos, digamos, a outros portos, sino traer tráficos novos, que son que costa sempre moito máis traballo, non? Agora temos unha nova línea de contenedores, ademais dos de Boluda, que fai 2 veces ao mes, Vila García, Rotterdam, e desde aí enlaza con outras partes do mundo, pero fundamentalmente fai Vila García, Rotterdam, Canadá e Cuba, e en definitiva eso no que estamos a traballar, non? En conseguir máis tráficos para que o Porto de Vila García cada vez sea máis viable. En canto ademais bueno, eu creo que hai tamén un bo resultado no que o tema Porto-Cidade, non? Aí puxemos a disposición do Concello, chegamos a un acordo con o Concello primeiro en levar o mantemento a partes iguales de todo o que son espacios libres que disfrutan os veciños de Vila García e da comarca, porque, bueno, hai que recordar que o Parque Miguel Hernández, o auditorio, toda a zona do xinasio, toda a zona que está a disposición, digamos, do público, son terrenos da autoridade portuaria, por lo tanto, bueno, creo que aí chegamos a un acordo na adquisición por parte do Concello, da antigua comandancia, que é onde se vai a construir o centro de saúde, que está moi avanzado todo. Chegamos tamén a un acordo con o Concello noutra parcela que había, que levaba moitísimos anos, máis de 20 anos, atascada e que de unha maneira non había maneira de sacarla para diante, mas chegamos tamén a un acordo, adquiriron tamén ao Concello, creo que foi unha boa operación por dúas partes, tanto para o Concello como para a autoridade portuaria, e estamos a traballar en outros temas que supoño que saldrán adiante tamén por parte de todos, non? Evidentemente eso está aí, e despois, bueno, eu creo que estamos con un proxecto interesante, ahora mesmo temos encima arriba da mesa a rehabilitación e recuperación do faro de Sálvora, é un convenio tamén coa Xunta de Galicia e onde se van a invertir máis de 1,5 millón de euros para poñerlo tamén a disposición dos veciños, que sea visitable, que se explique un pouco toda a historia do propio faro, e tamén desde ali as vistas son impresionantes e hai visitas de colexios, ali traballa moito tamén a universidade, é dicir, en definitiva é un proxecto importante, e estamos traballando tamén noutros 2 proxectos que pronto se verán tamén a luz, e que, bueno, creo que son moi interesantes a poñer a disposición deses espacios que hai dentro dos terrenos da autoridade portuaria a disfrutar para disfrutar de todos os veciños, non? Creo que eso é fundamental. Despois, en canto ao resto, pois sí, vamos a cometer unha actuación, unha que está tamén agora entrar en fase de licitación, que é ampliar 500 metros a vía do ferrocarril dentro do propio zona de portos, para facer unha área de espera, digamos, para que non estén interferindo cando veña o ferrocarril, cando veña, porque ahora mesmo non ven, pero bueno, se está traballando, se leva avanzado en parte. Eu creo que pronto vai a autorizar volver o ferrocarril, e cando volva, ter esa infraestructura necesaria que demandan os propios empresarios, que este nesa zona de espera e que non este entorpecendo a carga ou descarga de outros buques, non? En definitiva, son proxectos que temos en marcha e que eu creo que estamos na boa línea, non? Os datos de tráfico son bons, os datos económicos tamén, a xestión do 22 foi, digamos que, boa dende o punto de vista de caixa da autoridade portuaria. Sí, evidentemente, foi boa, estamos movendo en torno a 6 millóns de euros, un ano un pouco máis, un ano en arriba, en abaixo, pero bueno, estamos nese entorno, porque depende un pouco dos tráficos, e se teñen produtos con maior tasa ou máis volumen, que é con máis importantes, con máis valor añadido, digamos, ou produtos con menos, non? Pero estamos nese entorno e, por lo tanto, as cousas van ben tamén. E isto non só é bo para, digamos, que para a autoridade portuaria, sino que importancia ten, cantos postos de traballo se xeran dentro das instalacións da autoridade portuaria, os operadores, en definitiva, un porto de interés do Estado como este tamén é un motor económico para a zona, para a comarca, non? Sí, pero máis que, bueno, nos ali somos 67, quer dizer, unha pequena familia
dentro do personal da autoridade portuaria, máis os consignatarios que teñen tamén personal e tal, pero bueno, creo que o máis importante é, pois despois hai empresas dentro como Profan, que hoxe ronda os casi os 900 traballadores, Mesa Fandicosta, e, bueno, algunhas empresas máis que hai tamén dentro da propia autoridade portuaria, pero o máis importante está tamén no que está fora, non? Estou pensando en fábricas que están no entorno que traballan con nós, estou pensando nas fábricas de aluminio de Valga e Padrón fundamentalmente, estou pensando en algunhas fábricas de pienso que traballan tamén con cadenas importantes avícolas, estou pensando, bueno, e despois na exportación, pois tamén os de Finsa, unha potencia en canto á exportación de tableiro, que tamén traballan varios centros de personas ali, en definitiva, é unha suma de todos que suma bastantes miles de personas que viven, de familias, que viven directamente desa infraestructura, que é a infraestructura da autoridade portuaria, e que, desde logo, poden ser competitivos, unha vez que se lle poñen os medios e que pues, quedan máis cerca, posiblemente, da súa fábrica e, polo tanto, lles interesa descargar en Vila García, pero tamén dar facilidades para que eso sea así. En definitiva, como che decía, poñer esta plataforma logística a disposición das empresas da zona, e das empresas entre Pontevedra e Santiago de Compostela, pues, realmente aí é onde con a xente que estamos a traballar e, como digo, abrindo nos mercados. Agora pues, está un balastro pues, que vende sillera, que a pedra que vai para o ferrocarril, pues está movendo, mandando para pues, carregar un monte de 32.000 toneladas para México, quer dizer que, en definitiva, se está traballando con distintos produtos e eu creo que estamos na boa línea, ¿no? E as mercancías que entran a través de contenedores, non? Efectivamente, aí está unha línea con boluda, que son 2 días a semana, miércoles e domingos, que fai fundamentalmente Canarias, despois a través de Canarias pues, fai de Cabo Verde, fai de Mauritania, fai de África tamén, con Canarias, pues, Vila García. Ahora acaban de adquirir tamén en propiedade terminal de Santander, por lo tanto, ahora faremos Vila García Santander. Santander vai abrir unha línea con Inglaterra, unha línea nova, por lo tanto, estaremos nos conectados tamén a través de Boluda e vía Santander con Inglaterra. En definitiva, hai que ir traballando este tipo de cousas que son fundamentales e está ir preparando para que a aquel momento pues, chegará outro tráfico. Claro, porque cando pensamos no Porto de Vila García pensamos nas mercancías que entran, pero tamén nas que salen, non? Sí, é dicir, entran cerca dun 60% e un pouco máis dun 40% se exportan, non? Por lo tanto, se exporta moito, é dicir, todo o que vai para das Palmas importamos fundamentalmente tráfico, chatarra e non moito máis, pero para Canarias pues evidentemente se está exportando pues, moito agroalimentario, é dicir, leite, yogures e despois bebidas, albariño, cerveza, en definitiva, moito produto agroalimentario que vai para unha zona como a Canarias, que ten moito consumo, porque evidentemente ali están os grandes hoteles, ali hai moitísimo turismo, e están o consumo importante, non? Por lo tanto, aí ese día para nós é fundamental e tamén aí estamos axudando pues, todas as empresas agroalimentarias que están na zona na zona de aquí de Galicia e que están de unha maneira tendo unha vía para entrar en calquer dos portos de Canarias, unha vía directa 2 veces a semana. E os cruceiros, como van? Cal é a folla de ruta nos vindeiros anos? Bueno, aí levamos tamén un par de anos traballando duro, parece que é un tema máis complicado, porque aí tens que traballar 2-3 anos vista, é dicir, tens que ir facendo as cousas con proyección, non va a empezar mañán, e a mí que me gusta todo para onte, pois evidentemente aí me din inquieto, hai que ir máis despacio, me estamos aumentando cada ano 1 ou 2 barcos, quer dizer, estamos ben, non temos aínda unhas instalacións boas para ter cruceiro, que o cruceiro que ven a Vila García é un nicho de mercado que nos que estamos nos a traballar, que é un nicho de mercado de cruceiro medio baixo, en canto ao número de visitantes, pero con un valor, con poder adquisitivo máis alto, por lo tanto, ese nicho de mercado no que nos estamos traballando, que realmente pues, prefieren vir a un porto como Vila García e non ir a un gran porto como Coruña ou Vigo, porque aí pues, hai moito máis lío, hai grandes cruceiros e nos estamos a traballar noutra línea que eu creo que vamos ben e agora estamos traballando e vamos a condicionar toda a zona do ramal para que poidan ir todos os cruceiros ali e, bueno, pues, poidan visitar e están atendidos nunha oficina turística e a partir de aí, pues, en 400 metros está no centro de Vila García, os que queren quedarse en Vila García e os que queiran, pues, coller os autobuses e facer as rutas que lles venden o propio barco, pues van a Santiago obligado, evidentemente, sí, a estación de tren, pero van a Bodegas, van un pouco a ver a
a Ruta da Camelia, é dicir, que aquí temos Pedro Piñeiro, temos a Condesa de... Moitos pazos. Moitos pazos e moito donde poder elixir, non? E, polo tanto, esa línea na que estamos traballando, vamos aumentando pouco a pouco, pero tamén temos que poñer a disposición deles os medios necesarios que agora témolos daquela maneira, é dicir, non está ben rematados. Entonces, aí esperamos que todo eso un pouco... Os investimentos do dragado do canal de entrada que van a continuar 23 hasta o 26, que xa están proxectados con investimentos e isto, favorece non só os cruceros, sino tamén o resto de tráficos de barcos. Sí, todo o tráfico, de feito, hai tráficos grandes que non está o que lle costa vir a Vila García, porque o canal de entrada é pequeno, por lo tanto teñen que esperar a que suba marea, para entrar coa marea, bueno, é bastante complexo, non? Eso é importante, o que pasa é que encontramos con un problema gordo, que é coa nova lei do litoral do Estado, digamos, que de unha maneira pues, paralizou e pechou o punto de vertido. Ahora, neste momento, en Galicia, desde fai uns anos, pues, o goberno Sánchez... vertido de área de quitala dun sitio e poñerla outro. Chamalle verteo, pero son os lodos que salen de aquí e van, evidentemente, a esa zona, non? Que o lógico sería abrir outro punto e despois cerrar ese, pero se o quixeran cerrar, pero non pechalo, e agora, pues, evidentemente, estamos tendo reunións, levamos un ano de reunións, pues, portos da Xunta, portos do Estado, Ministerio de Medio Ambiente, Ministerio ou Consellería de Medio Ambiente, en definitiva, todos que teñen que ver algo nesto, para poder intentar buscar unha solución alternativa a eso, porque senón non é solamente as obras do dragado, todas as obras portuarias que queiran facer dragados, sean portos da Xunta ou portos de interés xeral, como é o caso de Vila García, non teñen onde facelas, porque evidentemente non hai un punto para depositar eses áridos. E é iso no que estamos a traballar, nos seguimos con toda a tramitación ambiental, estamos preparados para que no momento en que se solucione poder poñer ese proxecto en marcha, un proxecto ambicioso de varios millóns de euros, e, bueno, no que estamos a traballar, como digo, ter todo preparado para no momento en que salga, buscar, evidentemente, fondos por un lado e por outro, porque senón, con cargo aos fondos da autoridade portuaria, pues sería un endeudamento importante, e, desde logo, os que me conocen a mí, pues, saben que son de buscar as axudas por un lado e por outro, non? Temos máis ou menos xa isto avanzado a nivel de presuposto, a nivel de créditos, a nivel de proxectos, con financiación de fora do Porto de Vila García, para entendernos, e no que seguimos a traballar, e esperamos que se encontramos e se soluciona ese punto onde depositar os áridos e eses lodos, pues evidentemente irá bastante máis rápido unha vez que a tramitación ambiental siga a súa línea, siga a súa marcha, pues nese momento seguro que chegaremos a acordos con outras administracións para que boten unha man e que non teñan que endeudarse outra vez o Autoridade Portuaria de Vila García. Hai dúas instalacións máis que son tamén moi importantes, que pertenecen aos terrenos de portos do Porto de Vila García, de portos de Estado, como é o Centro Galego de Vela e o Porto Deportivo, non? Máis que falar destos dous temas, me gustaría que ao lado do Porto Deportivo, que é o chamado o ramal, a nave do ramal, eso sí que, digamos que con esa cesión ou esa venta ao Concello de Vila García, máis todos os terreos que están aí onde está ese aparcamento, prácticamente hasta a rotonda, eso é unha moi boa noticia para Vila García, porque abre Vila García ao mar e deixa ao Concello, digamos que autonomía para facer os seus proxectos de apertura, pero aí vai haber unha comisión de seguimento, non? Sí, nombramos unha comisión de seguimento para que todo isto se vaya vendo día a día e cada un ver un pouco o que quere facer en cada zona. O Concello de Vila García xa dixo que nesa parcela que adquiriu, que estaba desafectada desde fai moito tempo, pois pretende facer unha zona verde e levar algún proxecto novo que está a marcha, falándose das famosas piscinas, polo que ven na prensa, pero bueno, non sei evidentemente o que van a facer, e aí, pois, si chegan a ese acordo, pois habrá que tener que facer unha solicitud de concesión, a que non estamos abertos a colaborar, evidentemente, como non pode ser de outra maneira, e aí no ramal, pois, é unha zona que vai quedar, eu creo que francamente ben, en pouco tempo, porque nos vamos a cometer, nos outros 400 metros vamos a cometer unha obra tamén, como te dicía antes, para recoller a todos os visitantes, se un non de cruceiros, e poñer aquelo a disposición, non? E aí vai a ter un bo escaparate a Meixa de Carril, non? A Meixa de Carril ten ali dúas naves, unha nave que está moi avanzada xa, que queren empezar a facer a selección do produto e a clasificación dese produto, darlle un servicio a todos os seus socios,
despois vendela evidentemente na lonxa, e tamén unha parte máis social, máis de apertura, de potenciación e promoción tamén do turismo. En definitiva, un proxecto bonito que foi criticado no seu día porque dicían que era unha nave, pero bueno, cando estea totalmente rematada verase que é un edificio e que non é unha nave, non? E bueno, creo que esa zona toda vai a cambiar moitísimo en moi pouco tempo. Bueno, e estos días estuvo pendiente dun autobús que andaba dando voltas por aí por Galicia. A verdade é que vin o vídeo e realmente, bueno, os que conocemos ao presidente, pois xa sabemos do seu aspecto, da súa faceta humana e cercana, e que aparentemente non parece, pero cando levas 5 minutos con ese, te das conta de unha persona moi cercana, e esa timidez que ten a veces, pois xa perde o momento. E de logo a mí gustoume moito o vídeo. Hoxe sale publicado no Doga, lóxicamente, a disolución do Parlamento e a convocatoria de eleccións. Hai que ir un pouquiño á dereita e logo todo polo centro? Hai que ir por onde se poida, non? Pero sempre eso, de centro, dereita, non? Eu creo que non é bo cruzar unha línea, e sobre todo se a línea continua xa está prohibido, por lo tanto, eu creo que hai que ir no centro dereita, estamos en boa línea. Eu creo que a Xunta fixo un moi bo traballo nestes anos, evidentemente os resultados estiveron aí na legislatura anterior, o resultado é moi bo, o traballo creo que está aí a disposición de que vexan todos os galegos cando chega o momento, e desde logo contamos con un presidente con moitísima experiencia. Está clarísimo, leva moitos anos na Xunta de Galicia desde 2009 como vicepresidente da Xunta, e evidentemente esa experiencia del e de moito do seu equipo creo que é fundamental para contrastar como que hai enfrente, non? Pero bueno, eso chegará o seu día, chegará o momento, hoxe é o primeiro día, coa disolución do Parlamento, a publicación de que vai haber eleccións o 18 de febreiro, e nos contamos co mellor candidato, e xa digo, o do vídeo encantoume. O Alfonso, o cuarto partido, o quinto partido? En Galicia a experiencia nas anteriores foi de que non hubo cuatripartito nem quinto partido. Veremos, os galegos teñen moito sentidiño, e a hora de votar saben moi ben o que teñen que facer, pero bueno, deso xa falaremos máis pa diante. Que lle gustaría? Que tal está pasando este Nadal coa familia, señor Torres? Ben, estamos na casa cos rapaces non tan ben como pensábamos, porque bueno, tuvemos un problema personal do falecemento dunha persona da familia, e polo tanto fai uns días, e polo tanto non estamos pasando todo ben que queríamos, pero bueno, ben. Bueno, que lle desexa, que espera que nos traiga o 24 para o Porto de Vilagarcía e para Vilagarcía e a comarca da Ría da Arousa? Cales son os obxectivos do Porto? Os obxectivos son seguir nesta mesma línea que estamos agora, por lo tanto chegamos a ese nivel xa consolidado que non queremos estar aí en torno a ese 1,5 millón de toneladas. Sabemos que o ano que vai non vai ser fácil, porque, bueno, evidentemente os empresarios que falas e que están xa preparando os presupostos do ano que ven saben que vai haber unha pequena recesión, por lo tanto unha pequena baixada posiblemente, e isto trataremos de suplirlo evidentemente con outros novos tráficos e abrir outros novos tráficos, chegar a máis sitios, chegar a máis xente, evidentemente, para seguir nesta mesma línea, porque os momentos veñen complicados, non? Pois, señor Torres, desexamos bo Nadal do que queda, un próspero e vindeiro 2024. Gracias que a teña vos. moitos éxitos, que serán vos para todo o Interland. Gracias a vos, igualmente, felices festas a todos os televidentes. Moitísimas gracias. Nos deixamos aquí, nos vamos a publicidade e damando aos copatrocinadores. Volvemos con todos ustedes. Estamos de novo con Falemos. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por
Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Continuamos con todos vostedes e damando os copatrocinadores, xa estamos de novo digamos que en directo con todos vostedes. Lle damos a boa noite e a benvida ao presidente da agrupación dos parquistas de Carril, da agrupación OPP 89, que como técnicamente se chama José Luis Villanueva. Benvido, moi boa noite. Pois boa noite. Que tal de Nadal, como andamos? Bueno, como sempre, ben. Pero Nadal é de ano en ano, non? Sí, bueno, mentre non vaya peor, pois, e vayamos mantendo o tipo que en estes tempos xa é moito, pois... Bueno, me alegro de que haya estado con nos e que se acerque para contar a cofradía a agrupación de parquistas de Carril, coa Meixa e co Berberecho, lógicamente, pois é a que máis sona teñen aquí en toda España e fora de España. Pero como está sendo o ano? Logo entramos no que no detalle das últimas riadas, pero hasta as riadas, digamos que os primeiros 10 meses do ano 23, como foron? Pois foron, vamos a ver, xa hai anos que vimos facendo os deberes na época en que hai que facelos. A campaña de Navidade é importante, é importantísima, sí, pero nos últimos anos para os parquistas ven sendo un risco pouco asumible. Os parquistas teñen que facer a campaña durante o resto do ano e non esperar precisamente a campaña de Nadal. A estas alturas, os parquistas levan facturado na lonxa de Carril cerca dos 10 millóns de euros. Os parquistas, 9.700.000 euros por ese orden, hasta 10.200.000 euros sería o resto da produción dos sectores. A isto hai que sumarlle dos parquistas que sobre un 40% da súa produción a venden por fora da lonxa a outros compradores autorizados, co cual eu penso que os datos non só se poden calificar de positivos dadas as circunstancias, riadas, guerras de Ucrania, como todos os contratempos que hai, COVID e demais, e que se pode dar un aprobado á xestión dos parquistas. En ese sentido, pois no plano económico, obviamente, non nos queixamos. Si é certo que hubo unha riada agora últimamente importantísima, donde os parquistas sufriron as maiores pérdidas no ámbito do marisqueo. Hai que situarse xeográficamente en Carril é a zona cero, por decirlo de alguna maneira. A desembocadura do Riullo, e donde máis marisco hai, donde máis se cultiva, donde máis se produce por metro cuadrado. Entón, as perdas, a pesar dos números positivos que hai con respecto de outros sectores, pois foron cuantiosas e foron a quen máis lle morreu o marisco porque o tiñan. Porque o tiñan. Eso é así, eso é unha evidencia. Entonces, foron os que máis perderon. Pero a pesar de todo, digamos que foron facendo os deberes durante o ano e os datos económicos están aí. Bueno, me alegro moitísimo deso, porque entre outras cousas son 656 produtores e 1.283 parcelas. Efectivamente. Os datos que están colgados na súa web e na... Sí. E, bueno, eso é unha das grandes organizacións
que temos en Galicia e en España, claro. E organizar a toda esta cantidad de propietarios de familias que viven desto e que haxa unha rentabilidade anual, aquí hai moito traballo detrás, traballo diario, de mantemento, de limpieza, de fondos, de semente, de cuidado diario, non? E esos datos colocan a Vilagarcía na primeira empresa en términos socioeconómicos de Vilagarcía, en primer lugar, posto que os datos están aí e son incontestables. É o primer sector de Vilagarcía creador de empleo directo. Os datos económicos non hai máis que falar, a pesar de que sabemos que somos facemos un oficio de alto risco. Pódese ver que con respecto das riadas e de perdas, pois é importante, son moi importantes. Pero a pesar de todo temos 500 anos de historia cultivando o mar, con relevos xeracionales constantemente. É un oficio que ao que lle gusta moito, tanto que o enganche, e ao que non lle gusta nada, e se marcha porque non é o seu oficio. E entonces eso é unha das bases que dan lugar ao éxito. Eso é así, se pode comprobar. Unha organización de parquistas, por que ten uns rendementos tan altos que non ten un resto de cofradías mariscadoras e de agrupacións mariscadoras dentro de outras cofradías? Home, vamos a ver. A disciplina ou a organización... Eu creo que está claro, mira, Carril está no medio, a cofradía de Carril, no ámbito da cofradía de Carril, hai tres sectores fundamentales, a pesar de que hai tamén pesca de baixura, pero é basicamente de marisqueo. Está marisqueo a pé, marisqueo a flote, e no medio dos dous están os parquistas. Non teñen un medio ambiente distinto nin diferente, teñen o mismo, e entonces eu o que fago é unha reflexión con respecto a todo isto. Tendrá algo que ver a xestión? Porque ademais os parquistas teñen como contrapartida con respecto do marisqueo a pé e do marisqueo a flote o sostenimento dos parques en valor, porque son parques artificiales os que hai que repoñer área, hai que facer moita máis inversión, compran a semilla, en fin, a coidan, compran ferramenta, teñen que sostener barcos e demais, e, sin embargo, non teñen as subvencións que teñen o marisqueo a pé e o marisqueo a flote, e, sin embargo, pois siguen subsistindo e avanzando a pesar do COVID, a pesar de todos os inconvenientes que outros gestores de outros bancos da ría, xa non digo só de Carril, sino de toda a ría, pois ao final ves que hai que coñecer o oficio, ten que gustar, e o que é de todos non é de nadie. Isto está máis claro. O sentido de propiedade, o sentido de empresario, claro, de empresa é importante. É o ser profesional, o sea, nós non podemos ir a un paro, nós non podemos ir a un cese de actividade, porque un cese de actividade conleva que tens que abandonar o parque non se pode abandonar, ali tes os teus ingresos, ali tes a túa forma de vida, e iso tomas de unha maneira distinta. Non podes ir a un cese de actividade a cobrar do Estado ou de onde sexa e abandonar o parque de cultivo. Apostaches por ese oficio. Entonces, tes o deber e a obriga de atendelo. E se estás en cese de actividade non podes facer a labor. Non se pode facer. Entonces, pois bueno, o que por un lado pois estaría ben ou foi pensado pois para dar unhas salidas en casos extremos, o resulta que ao final é unha explotación máis e un degrade da sostenibilidade dos recursos. Este ano fantástico, 10 millóns e algo a repartir entre todas as familias, todos os produtores. Podría ser fantástico, podría haberlo sido, de non haber esta riada que hubo. Xa. Pero con todo eso non nos podemos queixar dadas as circunstancias. Sí. Bueno, nos últimos anos a progresión é boa, non? Sí, sempre. A última década... Sí, por suposto, sí. A última década foi... Desde o ano 2014, finales do 14, pois que levamos a xestión da cofradía de agrupación paralelamente, se ve un despegue importante no noso sector. O objetivo é continuar aumentando e poñendo a Carril no sitio que lle corresponde. Está garantizado o futuro dos 656 propietarios. Hai relevos. Hai relevos, non hai problema.
Hai experiencia, hai capacidade e hai ganas. Pero co panorama nacional que se presenta, pois non o sei. Non o sei. Sempre hai que deixar lugar ás dúbidas e tratar de situarse no lugar que un ten que situarse frente aos temporales e ás tempestades. Logo vamos a falar de futuro, que hai proxectos moi bonitos, pero antes conteme un pouquiño como está a situación de, non sei se de discrepancias, de diferencias e de criterios, etc., entre a cofradía e a agrupación de parquistas. Vamos a ver, durante os últimos tempos eu ostentei a representatividade das dúas cofradías, non? O sea, perdón, das dúas entidades, cofradía e... o maior da cofradía, e sigo sendo na actualidade, desde hai máis de 30 anos, presidente dos parquistas de Carril. Na actualidade, pois, temos un convenio de colaboración e a colaboración estreita e calquer cambio que haxa na cofradía ou ben na agrupación de parquistas eu entendo que non debe cambiar a non ser que sea para mellor. Non debería. E a colaboración sigue sendo correcta. Pero o peso total é da agrupación de parquistas, non? O noso peso non... Dentro do conxunto de actividades... A ver, a cofradía de Carril sin parquistas non se sostén. Date conta que os datos que acabo de dar, 10.200.000 euros, 9.700.000 euros en números redondos, pertenecen aos parquistas. Non sería asumible desde unha cofradía condenada a quiebra sin parquistas. Claro. Entonces, ni siquiera coa mitad dos parquistas sería sostible. Ni siquiera coa mitad dos parquistas. Entonces, pois... Hai que ter un bo entendemento, hai que ceder polas dúas partes e ganar en conxunto? Non, penso que non hai nada nin que ceder, nin nada que exigir. Eu penso que hai sectores que teñen que reconducir a súa situación e claro, eu cando penso en estas cousas estou pensando sempre, basicamente, en términos económicos, non? O sea, nos datos económicos, máis que en outras cousas que creo que corresponden máis aos políticos e estas cousas. Me interesa a marcha no plano económico, o resto das consideracións son de segunda importancia ou categoría. Claro, non o vexo así. Entonces, eu penso que por aí a cofradía de Carril está, pois, en unha situación, nun plano económico no que é importante, sí, pero incluso se o marisqueo a pé e o marisqueo a flote, estes dous sectores que teñen, pois, 10 veces máis campo de produción de banco natural que os propios parquistas, se estuveran medianamente organizados e xestionados, penso que podría ser a primeira cofradía. Date conta, a cofradía, pois, hai unha cofradía por aí que se xestiona unha rianteira, a xestiona ben, non hai nada que objetar, pero penso que a cofradía de Carril, coa experiencia que ten dos parques de productivo extrapolados a súa periferia, pois sería moi sencillo poñer en valor toda, porque senón estamos falando dunha infraexplotación significativa. Co resto de información que ten de outras cofradías vai haber unha demanda de semente moi alta para os vindeiras, non sei, primavera ou cando pase inverno. Sí, é previsible. Non vai a chegar, non? Non hai semente para todos ou si? Non. E que lle pasa a Galicia cando Galicia podría ter a potencia suficiente como para ter as hatcheries, as produción de semilla para toda a demanda que temos? Vamos a ver, aquí eu discrepo de que fagan falta tantas hatcheries. Fan falta hatcheries, pero non tantas. O que hai que saber é profesionalizarse, desde o meu punto de vista, que xa digo que non é palabra de santo, é unha opinión máis. É que o mar ten que producir por si mesmos, os bancos naturales teñen que producir por si mesmos. Se non producen, algo está pasando. Non hai hatcheries que sean capaces de producir o que necesita a ría para autoabastecerse. Non as hai. E o poñer eso en marcha é antieconómico. Pero sí que a ría é capaz de regenerarse. O que ten que haber é unha xestión sobre ela. Eu entendo así. Non son despreciables os desoves e as fijacións naturales que se fan, que de feito son as que dan de onde sale a produción.
As cofradías, a maioría delas, pois, teñen no seu litoral millóns e millóns de metros cuadrados en régimen exclusivo para si mesmas de explotación, pero creo que están, salvo algunhas excepcións, infraexplotadas, mal xestionadas. Sobre unha xestión ten que haber un estudio previo, un control de depredadores, porque senón finalmente o que estamos é comprando semilla para manter eses depredadores que ao final non son económicamente interesantes para nada. Entonces, Sí. pues, claro, esas cousas hai que estudialas antes. Es un dos de primeiro pensar, estudiar o tema e logo despois, primeiro diagnóstico e despois tratamento. Claro, e a nosa ría é unha ría riquísima, de capacidade productiva, e penso que os estudios deberán ir en ese sentido. E, bueno, hai un proxecto importantísimo, bonito, que no Ramal, no Molle do Ramal, ao lado do Porto Deportivo, para a xente que se de fora, entre a Playa de Compostela e o Porto Deportivo de Vilagarcía, vostedes aí solicitaron unhas naves, teñen unha nave creo que xa concedida. Temos dúas. Dúas naves concedidas. Como está ese proxecto? En que fase de melloras están? Vamos polo segundo ano de reconversión. Este ano apostamos máis pola fase de clasificación para poñela, está previsto poñela en funcionamento en este primer semestre deste ano xa, e acto seguido xa continuar ca de promoción, a pesar de que xa están obras feitas e a punto de a pique de terminar, tanto nunha como na outra. Eso é, digamos, que o buque insignia a maior aposta. Bueno, pero eso vai ser como o novo Bernabéu, non? Bueno, non son moi futbolero, nin entendo moito de fútbol, pero certo é que teño visto o proxecto así moi por encima, moi espectacular. Aquí non me fijo moito no espectacular, mas ben no que me centro no fondo e no que se precisa para os parquistas, que é o que se espera de min é unha xestión enfocada aos servicios que eles poidan ter e que melloren a súa. Pero que ao lado do Porto Deportivo, no Molle do Ramal, xa unha nave, xa unhas instalacións onde, digamos, que o visitante, o veciño de Carril, o veciño de Villagarcía ou de calquera outro lado de Galicia poida ir a coñecer en profundidade os 500 anos de profesión. Mira, eso foi como unha lotería que nos tocou. Claro. Un día paseando polo muelle do Ramal ali, botándolle un vistazo co presidente da autoridade portuaria e falando daquelas naves, do que se iba a facer, esas cousas que surgen. E, oye, mira, e non sería posible, e isto empezou así, e se ofreceu, e a boa voluntade do presidente da autoridade portuaria e a súa capacidade de diálogo e demais, pois dou pé a que nos avanzáramos a facernos ilusións e a que a día de hoxe estemos onde estamos. Foi como unha quiniela que nos tocou, porque desde Carril, desde onde empezan os parques de cultivo, desde a zona Compostela hasta a altura de Bamio, non hai ninguna instalación como esa, nin parecida, nin nada. O que non poderíamos é aspirar, lóxicamente, sería descabellado a unha nave industrial en un polígono industrial, lonxe da zona de produción, non? E entonces, pois eso, ao final, vai nos dar un alivio tanto a cofradía de pescadores de Carril, que temos convenio, como a parquistas. Hai, xa digo, un 40%, 50% de produción que se vende, precisamente por non ser a lonxa capaz. Os parquistas non están dispostos a estar ali a colas desesperantes e demais, e esa produción se vende directamente ás depuradoras, que aparece logo reflexada nos datos, e tendo un centro ali de clasificación donde poder facer esta operatividade e a facer como un desdoble da cofradía da lonxa de Carril, pois eu penso que lle vai dar solución a todo isto, vanse canalizar, vamos a poder ofrecer unha trazabilidade mellor definida e con máis claridade. Aí contamos coa administración que colabora o 100% e bueno, en ese sentido estamos ilusionados. Claro, e poñer en valor a mellor escaparate que ten a Meixa de Carril é a súa festa, non? Pois sí, tamén. A festa da Meixa. É unha ferramenta promocional. O 20 de agosto, por aí, non? Sí, o terceiro domingo de agosto. Por eso. Pero que non só teña a festa, sino que ademais teña
digamos, como especie de museo de... Un certo de interpretación, claro, sí. Eso para a imaxe da Meixa de Carril. Xusto ao lado no mismo peirao, claro, donde vai a estar onde van a estar os cruceiros que arriban aquí a Vila García, nunha zona totalmente turística, nun entorno que en Villa García non vas a encontrar mellor. E entonces, pois, se dicía que para a nos ese día que eu estaba paseando co presidente da Autoridade Portuaria por ali pola zona, pois tocounos a lotería. Cando estaría? Que datas barallan para que eso poida estar en funcionamento, o centro de interpretación? 24, 25? Do 25 non pode pasar. No 24 penso que xa ten que vamos lle dar isto un impulso forte e a ilusión sería hai quen se me queixa, se me din os gestores, oye, que vas a unha velocidade que non deberías ir, porque claro, o que se debería facer en 10 anos estás intentando facelo en 3. Eu que lle digo que non teño 10 anos para dedicarme a poñer en marcha isto. Ainda é un chavalote, non? Sí, no, teño 15 anos, pero que me gustaría rematar isto e teño presa. Bueno, eso é para todos e supoño que incrementará a imaxen e a repercusión non só na calidad, no precio, na posta en valor de un valor importantísimo desde o punto de vista gastronómico e alimenticio. Eu creo que sí, porque hoxe por hoxe o primeiro que vende é a vista. E logo, se depois da vista o produto non defrauda, entonces ese é o obxectivo. Claro que ao final se traduce económicamente en datos. E iso é o que se busca, non? Eu non busco ninguna outra... A riqueza que supón para toda a zona. Claro. Dá de conta que os parquistas de Carril, os viveiros por metro cuadrado con respecto dos bancos naturales, dos mellores bancos naturales, non digo da Ría de Arousa, senón de todo Galicia e posiblemente de toda España. Están por encima dun 35-40% de produción metro cuadrado con respecto destos... Do resto. Entonces, eu digo sempre, é un problema de xestión. Non, que podrá ser mellor e se podrá mellorar a xestión dos parquistas, por suposto, todo é mellorable, pero cando un se sinte dono do seu, pois invirtes máis, che dá maior confianza, hai máis interés. Sí, incluso vas coa túa propiedade, a túa casa, ou que sea, a avalar un crédito para sembrar, que iso non foron poucos os que o fixeron. Porque apostaron por ese medio de vida e non co fin de que sea nada transitorio, nin con outro. Quérense dedicar a eso. E entón, como se queren dedicar a eso que lle ven futuro, pois por eso apostan por eso. E se non se aposta por un oficio, dificilmente sale adiante. Despois de 3-4 anos de COVID, ao final, este ano poderon celebrar a Festa da Ameixa, ademais no Pazo da Golpelleira, sí, claro. Un lujo, non? Un lujo de posta en valor do produto. É que hai que ir a máis sempre, eu son dos que din que hai que ir a máis, non se pode ir a menos, retroceder, nin para coller impulso. A cantidade de cofradías gastronómicas que pasaron por aquí, que... E importantes, ademais. Claro. Sí. Canta promoción se fai de Carril, de Vila García, da Ría de Arousa por España e polo mundo, claro. Por suposto, nós estuvemos tamén en Verona, e alas nos deron un premio Aurum, isto foi hai 3 anos, creo, que son moi malo para as fechas. Unha vez que pasou o tema, pois xa pasou outro, sabes? Entonces, pero bueno, que sí, que pouco a pouco fomos facendo pois contactos e viaxamos moito. Se podría facer máis, pero en fin, o tempo os corpos non dan para todo. Pero sí que se fai. E a promoción é importantísima, dar a coñecer, explicar ali onde se pensan que as ameixas de Carril que son as máis grandes, que iso que non é certo, que son as que mellor rendimento teñen en carne, que son as que teñen esa textura e ese sabor, e hai que explicalo ali, sabes? Non son as máis grandes, nin as máis vistosas, son as mellores. E por isto, e demostralo. E iso, claro, hai que estar para demostralo, non vale dicilo. Hai que promocionalo e demostralo.
Facemos alusión ao especie de boicot que estuvo a punto de haber na festa ou xa pasamos, xa olvidamos? No, a mí me dá o mesmo, porque para min iso foi unha anécdota que pasou e para min foi un acto que desde logo está fora de lugar totalmente, e aí pois o que teño que dicir é díxeno, escribino. Esa era a festa da Ameixa dos parquistas de Carril. A festa da Ameixa é unha ferramenta dos parquistas de Carril, e é bienvenido todo aquel que queira vir e asistir a ela. O que non está ben é vir á casa de uns, sea como invitados, sea como sea, e montarlle ali un espectáculo bochornoso como o que fixeron. Ali estaban os nosos invitados, os nosos premiados, e iso vexo unha falta de respeto. E a plataforma somos todos. Os que estamos ali, os que non estamos tamén, e algúns que estaban ali non eran. Claro. E ese tipo de maniobras xa as conocemos e, por desgracia, abundan. Pero non lle dou máis importancia que a que ten. Lle pedín á plataforma que rectificara con respecto de eso, non o fixo, e para min perde puntos a plataforma. O digo con toda a boca ancha, porque é o que hai. A plataforma somos todos. E como somos todos, temos o deber e a obligación de todos protexela e non deixar que nadie a manipule. Eso non se fai. Nós non fomos, e tuvemos problemas moitas veces, e non fomos a montarlle un Cristo a nadie a ningún sitio. Hai días e horas para discrepar, verdad? Por suposto, por suposto. Ou para comentar, para debatir. Pero os intereses a veces non son o boicoteo da festa. Os intereses son outros. Porque os que viven dos jaleos teñen que ter jaleos. Teñen que montala. Eu creo que podemos deixar aquí. Deixámoslo aquí. Por suposto. Que lle pide o ano 24 para os parquistas de Carril? Cal vai ser? Fálenos un pouco, comprometas un pouquiño aquí para que lle poidan estirar as orellas ao final de ano. Nadie máis vai a estirar, porque todo o mundo, como eu comparto con todos as miñas opinións, e antes de tomar, de levar decisións que se toman, porque as decisións non son miñas, as máis importantes son de todos os parquistas en xeral. Hai asambleas, hai reunións de directivas, e donde, claro, pois serei o carro das bofetadas, lóxicamente, porque hai algún que pensa, coño, é presidente dos parquistas, é o carro das leches, sabes? Porque é o que ten que dar a cara e o que ten que executar o que se acorde en reunións a porta cerrada. O que lle pido primeiro é salud para todos os parquistas. Bien. Eso para empezar. E logo despois que o que está previsto o proxecto, porque o do resto xa sabe, os parquistas saben todos o que teñen que facer, como teñen que sembrar, como teñen que elaborar. Nos o que temos que poñer en marcha ese centro de clasificación xa en este ano, xa digo, neste primer semestre do ano que ven, e logo pois darlle pois un impulso, se non é final, casi ao centro de promoción, que é importantísimo, Se cerrarán o que é un dos obxectivos, é cerrar tamén o dos parques que quedaron vacantes co proceso anterior de revisión, e tamén a resolución do que isto xa está falado a Consellería, que a cal hai mi boa disposición para facelo. Preferimos, na última reunión que mantuvemos na Dirección Xeral, falouse de retomalo a principios deste ano, deixar que pasaran estas fechas e darlle para adiante a esos recursos tamén de superficie. E, bueno, e unha vez con eso terminado, surxirán outras cousas que sempre surxen, sabes? Claro, o día a día. O día a día, e cando non hai un problema é outro, pero bueno. Pero se irán solventando, se irán sacando. Claro, en grandes líneas é ese. Claro, pois lle desexamos unhas boas festas, fin de despedida, unha boa noite bella, e que o ano 24 que lle traiga moitos éxitos, que será bo para todos os de Carril e para todos os de Ría. Pois moitas gracias igualmente para todos. Feliz ano, señor Villanueva. Moitas gracias igualmente. Con todos vostedes volvemos dentro de un instantiño da man dos copatrocinadores e recibimos o alcalde de Noia, a Santiago Freire. Faremos balance. Ali tamén hai unha gran cofradía con moitos problemas que aínda que el non é o responsable, pero sí lle preguntaremos tamén. Así que non o perdan, será dentro de un instantiño hasta ahora mismo. Programa ofrecido por
A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos as boas noites e a benvida ao alcalde de Noia, Santiago Freire. Moi boa noite, benvido. Moi boas noites, ben hallados. Hoxe é un día de loito en Noia, unha desgracia fatídica que se sumou esta noite boa, sí, e que ven vostede, incluso ahora mismo acaba vostede de chegar do entierro, non, do funeral. Sí, e tristemente, pois, máis ou menos sobre as 10:15 da noite do día de Noiteboa, pois nos comunicaban desde emerxencias, desde o GES e o grupo de emerxencias que tiñan que sair a facer unha escarcelación de un vehículo con dous ocupantes na zona da Barquiña. Intuímos que sería unha cuestión máis leve, pero cando chegou ali o operativo xa nos comunicaron que se trataba dun accidente grave e lamentablemente pois un dos ocupantes xa faleceu no acto e o outro irmán, un rapaz de 14 anos, pois está ingresado con un pronóstico moi reservado, un pronóstico crítico, pero confiamos en que tanto vou facer por parte dos servicios médicos como a esperanza que todos nos aferramos de que recupere, pois que poida sair para adiante. Vaya desgracia nesta familia, a sí. Familia Mallo Insua, non? Sí, son os dous fillos da mesma familia, nunha situación, nunhas datas especialmente representativas para que se dé unha situación deste estilo, e evidentemente pois están destrozados, trasladarlle as condolencias, claro, e todo apoio e todo ánimo. Hoxe tanto no día de onte no tanatorio como hoxe no funeral, pois hubo unha resposta masiva dos veciños e veciñas de Noia e alrededores, abarrotada a igrexa, a praza do Tapal e demais, e demostra pois a consternación que produce na vila un feito destas características. Loito oficial, non? Sí, onte declarouse loito oficial, no día de onte e no día de hoxe, tamén un pouco a espera de cales eran as circunstancias e as novas que iban chegando ao respecto, e creemos que se dá unha circunstancia especialmente delicada, unha circunstancia sensible que digamos, facía recomendable pois declarar eses 2 días de loito oficial en apoio á familia e sobre todo para trasladarlle o pésame, a consternación e digamos o disgusto e a preocupación que se vive na vila. Home, claro. Bueno, entramos no fondo da xestión municipal. Que balance fai destos 6 mesiños e cal é o compromiso de cara ao vindeiro ano 24? Máis que o 24, sí, pero nestos 6 mesiños que van, lóxicamente, hubo acordo, hai goberno bipartito, cos socios anteriores, que o Noia, Noieses agrupados independientes,
E como vai? Como lle podemos contar aos veciños, e non só aos veciños de Noia que si coñecen máis ou menos o día a día, pero tamén ao resto da audiencia, non? Bueno, pois, como ben decías, logo de pasadas esas eleccións municipais, no Partido Xudicial de Noia demorouse durante 40 días o pleno de Constitución e nos 9 concellos que integran ese partido xudicial finalmente conseguimos acadar un acordo. O Partido Popular obtivo 7 concelleiros na corporación, o Noia 2, reeditamos o acordo que xa se produxo nos 2 mandatos anteriores e a partir de aí pois empezamos a gobernar. Teño que decir que a situación nestes meses de arranque da legislatura ou do mandato pois é unha relación de maior cordialidade quizás que noutras etapas, un maior entendemento ou coordinación dentro da acción do goberno e esperamos que poida continuar nesa línea e sobre todo, bueno, pois que se poidan sacar adiante determinados proxectos estratégicos para a vila. Cita algúns desos proxectos estratégicos. Bueno, eu creo que hai unha serie de cuestións que, independientemente das moitas inversións de distintas características, centraría en algunhas cuestións de mellora da seguridade viaria, precisamente nesa zona do cruce da Barquiña, a travesía que chega ata Alameda de Noia, pois estáse facendo un investimento que supón unha mellora da seguridade viaria, pero tamén unha mellora da comunicación da principal vía de entrada a Noia. É un investimento que realiza a Xunta de Galicia por valor de máis de 1.200.000 euros e que supón pois a construción dunha glorieta que regule digamos a circulación nesa zona, que mellore os tempos na mesma e sobre todo bueno, pois que elimine un punto crítico, un punto de concentración de accidentes e sobre todo que resolva un problema de incorporación hacia a zona da Barquiña, donde hai un centro comercial cunha afluencia importante de clientes, un colexio, un centro educativo e un núcleo de poboación que viña demandando esa actuación. Por outra banda, hai un investimento tamén moi demandado que era a reforma e remodelación da depuradora de Barro, na que temos un investimento por parte da Xunta de preto de 3 millóns de euros, un investimento no que se contempla a remodelación total da depuradora de Barro en Abruñeiras. Ese investimento busca a optimización do funcionamento da mesma, unha depuradora que estaba instalada dende o ano 2007 aproximadamente, que ten pois en torno a 16-17 anos de funcionamento e que requería pois dun investimento importante, e aí é de agradecer ese convenio e esa colaboración por parte da Xunta de Galicia, porque estamos a falar de investimentos que senón serían moi difícil asumir por parte do propio Concello. O mesmo que en materia de aguas residuais, pois hai outro investimento xa concretado. Esta actuación da depuradora xa está adjudicada á empresa Traxa a través da encomenda de xestión, iniciaránse eses traballos nas próximas semanas, e tamén está en licitación e xa se presentaron ofertas por parte de 6 empresas para unha actuación de mellora do que é a estación de tratamento de agua potable, o que é a captación e o sistema de almacenamento de agua potable da localidade, que supón tamén un investimento de en torno a 1.300.000 euros para mellorar esa calidade de agua, corrixir determinados episodios de turbidez e mellorar tamén a capacidade de almacenamento. Xuntamente cos pasos dados para a construción do novo centro de saúde de Noia, que vai a supoñer un investimento de máis de 8.800.000 euros, pois creo que son as principais obras que se van a executar máis ou menos con inmediatez ao longo dos próximos meses ou nesta legislatura, neste mandato, e entendemos que son investimentos estratégicos tanto no ámbito
do saneamiento, tendo en conta que Noia é unha vila que depende en gran parte da actividade marisqueira. Mellorar a calidade das aguas é fundamental para ese sector, mellorar o abastecemento e tamén a construción do novo centro de saúde, no que o Concello fixo xa un investimento de 1 millón de euros na adquisición dos terreos. Unha vez adquiridos, puxos a disposición da Consellería de Sanidade, asinouse ante notario o documento de cesión, e agora a Consellería de Sanidade está redactando o proxecto construtivo para levar a cabo esa nova inversión. Xa que vostede citou, digamos que a mellora do saneamento da ría de Noia, casi nos quedamos na cofradía. Os datos que lle chegan a vostede queremos traer ao patrón maior, que o traeremos ou convidaremos nos vindeiros días, pero os datos que lle chegan a vostede como que son, que apuntan e que impacto económico supón para a Noia? Ben, evidente que a campaña 2023 foi unha campaña moi curta, con escasos recursos por diversos factores, pero fundamentalmente unha escasa produción como consecuencia de que non hubo un desenrolo ou non hubo un crecemento do bivalvo como consecuencia das temperaturas da auga, digamos, das condicións de fitoplancton que dificultou ese crecemento, pérdida de salinidade da auga, logo tamén como consecuencia das intensas choivas do mes de outubro e novembro, produxose unha mortandade importante por esa pérdida de salinidade e por as mareas tan vivas que fixeron que unha parte importante desa sembra pois aparecese depositada nas praias, e evidentemente non é unha nova agradable para o Concello de Noia e para a cofradía, porque se prevé, a parte da actual campaña que foi nefasta nese sentido, pois se prevé que tamén a vindeira campaña non son unhas circunstancias moi alentadoras. Por elo se está tramitando a declaración de zona catastrófica, se están facendo unha serie de xestións por parte da Xunta de Galicia para reclamar tamén esa declaración e polo menos intentar conquerir pois unha serie de axudas para os mariscadores e mariscadoras e para eses afectados que polo menos supoñan un apoio económico, tendo en conta a incidencia que ten esta actividade non só no marisqueo, sino en todo o que é a actividade da vila, no comercio local, hostelería e demais. Claro. Bueno, vostedes tamén están con, lógicamente, melloras continuas, pero entre elas no xulgado, na Casa do Concello, aí a Vicepresidencia da Xunta ou Conselleiro de Xusticia están aí tratando de solicitar axudas e... Sí, son, pois, o igual que estas que facíamos referencia anteriormente, son actuacións demandadas, necesarias. O xulgado de Noia vén de experimentar unha transformación significativa no que é a mellora do sistema de illamento, climatización, optimización do edificio, tamén, en certo modo, reorganización de espacios, e véñense facendo tamén unha serie de xestións para conseguir un segundo investimento, incluso analizar o traslado de unha parte das dependencias dese xulgado, co criterio de manter a sede xudicial no casco histórico. Entendemos que ten un dinamismo, un efecto positivo sobre o casco histórico e sobre os establecementos de hostelería e de comercio que hai na zona. Manter o xulgado nesa ubicación pois supón un apoio, unha reactivación para eses sectores, e tamén pois buscando nas inmediacións outro local, e con esa xestión estamos, que permita pois que o arquivo ou incluso o rexistro civil ou determinadas dependencias do xulgado poidan asentarse nesa inmoble que se poida adquirir próximamente, pois vai a permitir manter esa actividade nesa zona e ao mesmo tempo digamos desconxestionar ou liberar espacio dentro desa sede xudicial. Foi un investimento de máis de 200.000 euros, como ben decías, asumido por parte da Vicepresidencia da Xunta, e sobre todo pois dou resposta a determinados problemas de humedades, climatización, renovación da carpintería exterior do edificio, melloras tamén no sistema de iluminación e demais, e son pasos orientados a actualizar un edificio que evidentemente
pois tiña unha serie de deficiencias acumuladas ao longo do tempo. Ao igual que outras melloras feitas na sede consistorial, como ben decías, fixouse unha actuación no Salón de Plenos, nas dependencias de casco histórico, en distintas dependencias municipais que se suman a outras xa desenvoltas e que pouco a pouco van conseguindo pois que ese edificio teña unha maior eficiencia enerxética, cambiar tamén as luminarias tanto no interior do mesmo como no exterior e mellorar as condicións de mantemento dese edificio, sumadas a outros investimentos desenvoltos en distintas materias, pois fan que pouco a pouco determinadas dependencias municipais pois polo menos ofrezan un aspecto renovado e actualizado non só no aspecto constructivo, sino en moitos casos tamén no equipamento do mesmo. E bueno, proba delo, pois tamén a reciente posta en funcionamento do Museo do Mar ou a rehabilitación do edificio do Casino, donde tamén se levaron a cabo investimentos importantes e agora pois trabállase fundamentalmente tamén en dotar determinadas instalacións deportivas do municipio, de melloralas a través de investimentos que supoñen a ampliación do Polideportivo Agustín Mourís, unha serie de melloras na piscina municipal no ámbito da climatización, instalación de paneis solares e outros elementos vinculados a mellorar a accesibilidade e a adaptabilidade desas dependencias, e no caso destas instalacións deportivas pois dar resposta a unha demanda crecente, porque é certo que o Concello de Noia ten moitos clubes con un volumen importante de socios ou de inscritos que demandan esa disponibilidade de espacios para poder seguir prestando ese servicio axeitadamente. Imos á economía, imos ao centro histórico, imos ao comercio. Que fai o que fixo o Concello no alumeado, Papá Noel, que está facendo a campaña hacia Reis e como trata de colaborar ca dinamización do comercio, do pequeno comercio, que é tan necesaria e tan importante para as vilas. Ben, ao longo dos últimos anos pois implantamos un sistema de decoración nas rúas, nesas rúas do casco histórico, fundamentalmente orientadas a que se produzan visitas ao casco histórico da localidade, que esas visitas conleven que se merque no comercio local determinados elementos ornamentais que xa ven sendo tradición ao longo dos últimos anos, que engalanan esas rúas xunto co alumeado ornamental e a decoración navideña, pois buscan fundamentalmente ese objetivo. Lamentablemente, pois a veces temos que lamentar actos vandálicos como o acaecido durante estos días, donde un vándalo, por non decir outra cousa, pois se cebou a golpes, puñetazos, hasta que destrozou unha das figuras desa decoración navideña. Eu creo que o que temos que ser conscientes é que se pode disfrutar do Nadal, que se pode disfrutar das distintas actividades programadas dentro do Concello e tamén en colaboración con Noia Histórica, sendo respetuosos co mobiliario urbano, sendo respetuosos con esas pezas ou eses elementos decorativos, e se estamos concienciados en ese sentido, eu creo que calquera que veu esas imaxes pois comproba digamos o ánimo destructivo e o pouco raciocinio que pode ter algunha persoa que actúa dese xeito. Pero bueno, estas medidas o que levamos comprobado ao longo dos últimos anos é que acaban suscitando curiosidade por parte dos visitantes, según nos transmiten os propios comerciantes e hosteleiros, pois ten unha repercusión positiva sobre a actividade económica dese casco histórico fundamentalmente. E, bueno, Noia ten que aproveitar esa potencialidade porque ten un conxunto histórico que ten o seu atractivo e que con eses detalles que se incorporan de decoración pois mellora o aspecto da vida. Claro, pode facer unha invitación aos de Marín ou aos de aos de Pontevedra, que temos que ir alá. Pois, por suposto, están convidados todos os ointes a visitar a localidade, a ver eses elementos da decoración ornamental e a ver o que é Noia en sí, o seu casco histórico, a súa paisaxe e a súa contorna, porque creemos que todo o que é a ría de Muros Noia
pois contempla un conxunto de atractivos para que os visitantes pois poidan facer non só unha visita dunhas horas, sino unha visita programada con aloxamento, pernotación e demais, e que ao final pois marchen contentos do disfrutado na mesma. Eu aproveito pois a ocasión que me brindas para facer ese ofrecemento. Este fin de semana vostede anduvo en autobús moito? Bueno, de momento non, pero creo que daqui ao 18 de febreiro pois ese autobús vaise a pasear por moitos sitios de Galicia. Certamente pois ao longo dos últimos meses se ven facendo unha serie de visitas a determinados concellos por parte do presidente Alfonso Rueda, e supoño que esa vai a ser un pouco a dinámica tamén de achegamento, de cercanía. Eu coñezo personalmente a Alfonso dende fai moito tempo e creo que é unha persoa que se caracteriza por esa proximidade, por esa cercanía, independientemente da súa capacidade como xestor, e creo que é un aspecto que os veciños agradecen, porque ter a posibilidade de partir, de falar e de comentarlle de primeira man aos políticos as súas inquedanzas, pois é sempre de agradecer, non? Un pouquiño á dereita e despois todo polo centro? Eu creo que sí, eu creo que a mensaxe que traslada o presidente simulando ese traslado a un autobús pois é o adecuado. Creo que esa pregunta ya formula a uns paisanos que están nunha marquesina e dan ca clave, non? Eu creo que Galicia ven demostrando ao longo dos últimos anos unha situación de estabilidade, e pois creo que seguir ese rumbo vai a permitir continuar con esa prosperidade, con ese progreso, con esa línea marcada. E bueno, creo que a alternativa pois é unha conformación de varios grupos políticos que creemos que dende logo non é comparable a seguridade e a estabilidade que ofrece o proxecto de Alfonso Rueda. O 4 ou 5? Eu creo que esa é a alternativa que teñen que analizar os veciños no momento de emitir o voto 18 de febreiro, tendo en conta que temos un exemplo a nivel estatal de cal foi a tendencia e cales foron os pasos dados a hora de agruparse unha serie de formacións políticas con, digamos, obxectivos moi dispares, e creo que Galicia, pois, ao igual que nos mandatos anteriores amosou ese respaldo mayoritario a Alberto Núñez Feijóo, este é un goberno conformado por moita xente que formaba parte dese equipo de Feijóo, e entendo que pois esa estabilidade que lle supuxo a confianza a moitos veciños nos mandatos anteriores, pois seguramente o vexan do mismo xeito, e sobre todo tendo en conta que os resultados das eleccións xerais en Galicia foron os resultados favorables ao Partido Popular. Eu personalmente confío en que vayan nesa mesma línea. Hoxe sale publicado lógicamente no DOGA a disolución do Parlamento e a convocatoria de eleccións. Todavía Podemos, Mareas e Vox todavía non hai candidatos, teñemos plazos de, me parece que hasta o día 5 para nomear candidatos e tal. Que opcións lle ve vostede? Bueno, eu sinceramente creo que o feito de que escasamente a un mes dunhas eleccións autonómicas algúns non teñan nin decidido quen vai a encabezar esas candidaturas ou de que xeito van a concurrir ás mesmas, pois demostra que dificilmente poden ofrecer un programa de goberno con garantías, e dificilmente poden ofrecer un proxecto común aos galegos, e entendo que o Partido Popular en ese sentido pois ten moito traballo feito e ten unha traxectoria que o avala. Eu confío en que así o valoren tamén os veciños, pero evidentemente pois veremos ao longo das próximas semanas se finalmente todas esas formacións acaban presentando candidatura ou en que circunstancias, porque é evidente que entre Sumar e Podemos pois hai unha liorta importante. Non sei cal vai a ser o paso que den en Galicia, e
bueno, eu considero que Vox, dada a nula representación que obtivo en convocatorias anteriores, incluso a escasa representación que ten en Galicia logo das eleccións municipais, pois quizás debería plantexarse si realmente debe presentar candidatura ás eleccións autonómicas. O argumento de orzamentos aprobados, convocatoria electoral para adiante, está garantizado o funcionamento do 924, eso é como valora vostede? Como un argumento sólido de peso? Eu creo que é actuar con responsabilidade, o sea, deixar un orzamento e ademais de alguna maneira avanzar un traballo que alguén podrá decir, oye, deixas o traballo feito e se despois non gobernas, pois prácticamente outros xa o teñen encauzado. Eu creo que o plantexamento do presidente Rueda foi cumplir con ese compromiso, garantir unha estabilidade, deixar ese documento aprobado e de feito pois non esperou a que se dese ese feito para proceder á convocatoria. Entendo que ademais, e debemos ser conscientes de que un orzamento require pois dunha continuidade, require de satisfacer unha serie de demandas e demais que unha vez que están aprobados os mesmos non debe pararse esa situación. Os veciños non teñen por que sufrir as consecuencias de meses e meses sin orzamentos, situacións que ao final conlevan pois un retraso na execución de determinados investimentos e ten repercusión tamén para outras administracións e, por tanto, eu creo que a Xunta de Galicia, como primeira comunidade autónoma que aproba os orzamentos para o 2024, actuou con responsabilidade. Creo que, ademais, son uns orzamentos con un marcado carácter social, con moitas axudas, tanto o ámbito da dependencia, persoas maiores, bono deporte, bono transporte, o sea, busca cubrir moitos ámbitos do social que dende logo van a agradecer esa axuda que contemplan os orzamentos, aparte de que aí se recollen tamén determinados investimentos fundamentalmente demandados desde os concellos, tanto en materia educativa como en materia de infraestructuras e tamén en materia sanitaria. E creo que o presidente actuou con corrección en ese senso, aprobando o documento dos orzamentos e logo convocando as eleccións. Señor Freire, con que lle gustaría rematar? Un desexo para o vindeiro ano, para os veciños de Noia, para a audiencia, para o que queira? Bueno, pois evidentemente o desexo é, por unha banda, que este rapaz que sufreu o accidente pois se recupere, que polo menos esa familia teña a oportunidade de ver que con toda a dificultade pero que poida sair adiante, e logo pois que non ninguén que nos vexamos nunha situación dramática como a que está a vivir esta familia, e para elo é fundamental que se respeten as normas de circulación viaria, que se respeten as normas de velocidade e tamén que fagamos unha condución responsable para tratar de que non se den circunstancias deste estilo. E evidentemente aproveito a ocasión que me brindas para a todos os televidentes felicitarlos nestas festas de Nadal, desexarlles un feliz e próspero 2024 no que se cumplan moitos dos seus obxectivos, das súas ilusións, e que bueno, pois como se di cando digamos se participa no sorteo do Nadal e se di que aqueles que non tuvemos a suerte de ser premiados, que bueno, en Galicia hubo unha serie de localidades que resultaron premiadas e ademais un reparto dos premios bastante espallado, pois aqueles que non tiveron esa sorte no sorteo do Nadal, pois que a teñan no sorteo de Reis, pero fundamentalmente que veña acompañado de saúde e de éxito no ámbito profesional e familiar para que poidan levar a cabo 2024 con ilusión. Pois me parece moi ben e ojalá se cumplan. Pois esos desexos. Tamén os desexamos a vostede. Moitas gracias por acercarse hoxe hasta aquí nun día complicado para Noia e para esta familia. Boa noite bella, bo ano 2024, que nos vexamos moito. E a todos vostedes o mismo, feliz salida de 23, maravillosa nova 24.
novas éxitos e novas historias. Nos estaremos aquí con todos vostedes o vindeiro martes, que é día 2, así que nos veremos pronto. Saúde, moi boa noite, gracias por estar aí, adiós. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante.